Bueno, xa me sinto preparada para usar o mini portátil a balar na aula. Pero, por onde vou empezar? A ver, eu suelo ter para traballar sempre aberto un arquivo de texto, polo que faga falla. Entón, imos ir a Ofimática, procesador de textos, e cun clic facemos un arquivo novo. Ímolo ter minimizado aquí arriba. Damos un clic e queda aí minimizado. Entón agora vamos a abrir o navegador. Picamos unha soa vez e tarda un pouquiño en abrir, é algo lento. Bueno, como eu son de matemáticas, vou vos ensinar unha maravillosa calculadora na rede, que é a calculadora Wiris. Así que poñemos aquí no buscador Wiris, con W, e logo vemos que aquí, por exemplo, aparece Wiris, tu calculadora en la red. Ben, picamos aí e temos unha calculadora online que podemos empregar para facer moito tipo de operacións e tamén podemos usala para cuestións xeométricas, facer gráficas de funcións, etc. Bueno, imos facer, por exemplo, unha operación con fraccións. Imos sumar 1/2 máis 1/3. A calculadora Wiris ten o mesmo formato de escritura que o editor de ecuacións. Bueno, vistedes que pincando no igual saiu o resultado, 5/6. Ben, pero claro, agora decimos como guardamos as operacións que fixemos. Aínda que Wiris ten aquí unha opción de guardar, esta non funciona online. Polo tanto, a única maneira que temos de guardalo é facer unha captura de pantalla. Isto podese facer coa tecla imprimir pantalla que está no teclado, na liña superior, a terceira escomenzando pola dereita. Cando picamos nesta tecla, ábrese o capturador de pantalla, que como vedes ten varias opcións, e unha delas é copiar no portapapéis. Eliximos esta opción e vedes aquí arriba que se abriu unha cámara, esa vai co capturador de pantalla, e tamén o noso arquivo preparadiño que tiñamos está agardando que nos peguemos o que acabamos de copiar. Entón agora, debaixo, poderíamos escribir o enunciado do exercicio, as respostas, explicarlle ao profesor por que fixemos as operacións, en fin, o que queiramos. O guardaríamos e o levaríamos para casa. Guardamos o noso ficheiro, pois poñémoslle exercicio e guardámolo na carpeta alumno, por exemplo. O capturador de pantalla sigue aberto. Podemos elixir cerralo ou ben guardar a nosa captura de pantalla como unha imaxe. Imoslle dar a guardar e guardámola no mesmo lugar que guardamos o noso arquivo de texto, na carpeta alumno. Ben, e xa finalmente picamos aquí no símbolo de Ubuntu, imos comprobar se temos todo guardado. Ficheiros e cartafoles, carpeta alumno. Bueno, e aquí está a nosa captura de pantalla e o noso exercicio. Bueno, xa para rematar, de todo, vou outra vez a minimizar e imos colocar un acceso directo aquí no menú de preferidos a nosa calculadora Wiris. Isto é o que se chama facer un lanzador. Entón, picamos no navegador, vamos a marcadores, a segunda opción, engadir enlace ao lanzador, e como vemos, nos acaba de quedar aquí a nosa calculadora Wiris.